A guitarra galega, breve historia da viola, violón, na Galiza, é un libro de fácil leitura sobre a historia do instrumento hoxe coñecido entre nós por guitarra, mais que tamén foi chamado de viola na Galiza e aínda por ese nome é coñecido en Portugal, en tanto que no Brasil chaman de violón. Os tres nomes fan parte da lingua portuguesa e son admitidos en todos os países. Nesta breve historia, procúrase resgatar do esquecimento unha parte non pequena da música galega, que estaba esquecida por causa dos acontecimentos políticos na España a partir do último terzo do século XIX, en que comezou a construción da nazón única española. E na música, o instrumento símbolo que escolleran foi a guitarra, a que chamaran de española sen incluir a música galega, nen sequer a que tocaban e compuñan as guitarristas galegas. Isto provocou que comezara a verse na Galiza o instrumento como non galego e a historia da guitarra galega esqueceuse. Depois desta pesquisa, sabemos que a guitarra, a súa música e os seus músicos teñen presenza documental na Galiza desde o século XII até a actualidade. O libro trata do século XII até o XIX, mas tamén ten un adianto do século XX. Está escrito para leitoras e leitores non especializados e espera compensar, como ensinou a musicóloga Marcia Citrón na súa Historia compensatoria das mulleres, a falta de información sobre este instrumento galego. Este libro é unha forma de reparar a dívida que temos coas nosas e os nosos guitarristas.